Sí, sí, pois eso. Moi bons días, benvidos á Fundación Luces. A verdade que para nós hoxe un día emocionante porque esta é a nosa primeira actividade e non podemos máis que vivila como o momento, a epifanía da nosa esperanza colectiva, a esperanza que compartimos. No pasado mes de maio constituíase a Fundación Luces ao redor da contorna da comunidade que a revista leva formada desde a súa aparición no ano 2013 e anunciábamos en Culturgal o pasado 1 de decembro o funcionamento da Fundación coa intención de promover o debate ao redor da esperanza do país e do seu futuro. E esta é a primeira actividade dun programa que comezamos e que queremos que mensualmente teña a súa presenza aquí na nosa sede, pero tamén en outras localidades do país, e temos a fortuna de iniciala con un café de redacción alrededor da figura de Néstor Rego, o diputado do Bloque Nacionalista Galego do Congreso dos Deputados, o que nos enche de satisfacción e nos enche tamén de esperanza de poder contribuir a ese ancello que compartimos entre todos. Eu sou, en calidade de presidente e de membro do patronato, expresarvos a nosa beizón, a nosa gratitude pola vosa presenza e especialmente a Néstor, que é a figura que concita en este momento todos os nosos interés. Moitas gracias. Ben, bueno, gracias Manolo, gracias a todos vos por vir, gracias a Néstor, gracias a Carlos Brito, que respondeu rápido e a favor positivamente a petición de que viñera, cosa que sempre se agradece. A Fundación Luces, como non podía ser de outra maneira, nuclease un pouco alrededor do que é o xornalismo. Ten moito que ver co seu ADN un pouco o xornalismo, non? Entón, nos quixemos facer estes cafés de redacción, que claro, inaugurado neste momento, en base a algo que non é frecuente, que é dicir, periodistas preguntándolle a xente que ten interés en decir algo, periodistas que teñen interés en saber o que pensan, xente que ten un posto destacado no futuro e no presente do país, e iso non pasa moito, é dicir, xente non sei por qué, que ten un posto, ten unha mao nun timón do país que non ten moito interese en afrontar o que son as preguntas que os periodistas en nome da ciudadanía fan. Bueno, o meu papel é que moderar, controlar que Néstor non se exceda moito nas respostas, que creo que ten esa manía, e teño que facer as presentacións, por así decirlo. Marcos San Luis, el director de contidos de Radio Coruña Ser, home, porque coincidín na Xunta de Goberno do Colexio de Xornalistas e gran amigo. Tamén gran amigo, Anxo Lucilde, exiliado político, Exiliado interior, correspondente de La Vanguardia e moitas cousas máis, fino estilista, que se dice. Sonia Vizoso foi redactora de, non sei se caben tocando cargo de delegado ou non, non é, bueno, redactora del País en Galicia, compañera daquela aventura que foi o País Galicia, e tamén, eu creo que máis que fina estilista, tamén ruda fajadora, máis ben, é cuestión tal. E, bueno, e Manuel Rivas, digamos, a outra pata un pouco deste banco, que van a habitar máis patas neste banco, que Luces, non? Tanto a revista como a Fundación como o proxecto.
Entón, pois, eu empezaría por Manolo, que ao cabo xoga na casa. Para que empecemos a Moi las ben. preguntas. Se me permites, Sí, sí, antes de comezar, quería tamén agradecer inmenso á Revista Luces, á Fundación Luces, terme convidado para estar aquí, esta oportunidade tamén, como decías, para explicarse, non? Que creo que é importante, e agradecer as palabras de Manolo Bragado, en todo caso, pois, creo que é tamén unha honra que o convidado da primeira actividade que realizades como fundación neste local, pois sexa eu, sexa un representante do Bloque Nacionalista Galego, por tanto, pois, moitísimo obrigado, e obrigado tamén a todos vos. Ben, pois efectivamente, moitas grazas, porque, bueno, unha das intencións cando creamos Luces, tiñamos claro e repetímolo, era que se constituíra como lugar, non? Nun tempo en que hai tanto deslugar, e tamén esa doenza que hai tanto no xornalismo como na política da aceleración, pois responder cunha alternativa, digamos, de iso de lugar, de resonancia. Así que moitísimas grazas por acudir a esta convocatoria e establecer a conexión tan necesaria entre digamos, a xente que exerza político, o activismo político, e a xente que exerce o activismo xornalístico, non? Cando se produciu o acordo, digamos, do chamemos de goberno de coalición, a mí parece un goberno de esquerda moderada, malia toda a perrencha que se montou, non? Ben, ese acordo dun goberno diferente, co Bloque Nacionalista Galego, que está representado no Congreso por Néstor Rego. Houbo, bueno, utilizo a palabra perrencha porque o galego é moi polisémico, interesante, non? Houbo esa perrencha singularmente no presidente da Xunta, que sacou unha serie de twitters así trampistas, non? Así desaforado. A pregunta sería se houbo máis, se notaches máis ese cabreo, digamos, esa perrencha no que é o actual poder político en Galicia, pero tamén se percibiches que houbo nese ámbito tamén de deputados, de políticos do poder ou de xente do entorno, algún tipo de reacción diferente, algún tipo de matiz. E tamén cal foi a resposta de sectores que nese acordo prácticamente toda a Galicia, digamos, que está con conflitos, con problemas, con necesidades, tamén se houve unha resposta, se está a haber unha resposta, percibes unha resposta interesante, non? Sí, a ver, eu creo que efectivamente foi moi significativo que a primeira reacción esa mesma noite do presidente da Xunta de Galicia no momento de coñecer o acordo e o contido do acordo fose tan negativa, fose de perrencha, non? Eu creo que a explicación é bastante clara, non? Eu creo que o que acontece que Feixóo aí veuse refletido no espello da súa propia inoperancia como presidente da Xunta, non? Por que? Pois porque en 2 meses desde as eleccións o Bloque Nacionalista Galego, con un diputado, e recalco o Bloque Nacionalista Galego, porque este foi lóxicamente un traballo colectivo, foi capaz de desbloquear a solución a algúns dos principais problemas sociais e políticos que ten o país, non? E non foi capaz de facelo Feixóo non en 2 meses, nin en 4, nin en 6, sino en 10 anos, non? Porque eu quero lembrar que, claro, sobre nese acordo incorpóranse algunhas cuestións que teñen a ver con preocupacións sociais importantes, non? Unha das que máis centrou a atención foi a da AP9. Se collemos a da AP9, pois vemos que ao longo dos últimos 10 anos de goberno de Feixóo, como no anterior, o único que fixo a AP9 foi subir progresivamente as súas peaxes, con gobernos do PP, con gobernos do PSOE, en fin, e prolongar a concesión, eso xa con anterioridade, non? Este, por tanto, a primeira vez en que se produce un acordo que vai ter un efecto en sentido contrario, non? Que un acordo
creo que é importante, porque estamos falando de que os usuarios recorrentes pois teñan a gratuidade das súas viaxes. As persoas que fagan 2 viaxes polo menos ao día pois terán esas viaxes de maneira gratuita, particulares, profesionais, todos os días da semana. A maiores, pois tamén, aínda que hoxe iso non se perciba tanto, pois tamén o goberno, o Estado se fará cargo pois dos custos dos últimos convenios que asinou un Pepe Blanco e outro Ana Pastor, en 2011-2013, e a gratuidade do tramo Vigo-Redondela. Claro, a cuestión é o Partido Popular, Feixóo, o Frente da Xunta, con gobernos do Partido Popular, non foi capaz de resolver esta cuestión cando era xa evidente que era unha preocupación esencial da ciudadanía, pero mesmo podemos dicir o problema dos emigrantes retornados coa facenda, o problema da industria electrointensiva, da crise das pontes, que Feixóo só utiliza de maneira partidista neste momento contra o goberno central, pero que non ten unha posición activa de buscar unha solución, ou mesmo en cuestións de carácter xeral, como que ten que ver coa lei de dependencia, etc. Portanto, eu creo que a reacción vai por aí. Despois, sí, eu creo que houve outras reaccións. No ámbito do poder houve unha moi simpática que é do portavoz do Partido Popular en Pontevedra, que dixo que xa que Néstor Rego e o BNG pois, tiñan esa posición capaz de lograr cousas, que a ver se lográbamos tamén a gratuidade do outro tramo da P9 entre Pontevedra e Barro. En fin, non deixe de ser simpática esa reacción, habría que dicir, os que están gobernando son os teus, e quen estableceu ademais esa peaxe foron os teus. No ámbito social eu creo que sí, que se despertou moitísima expectativa, unha reacción moi positiva, especialmente naqueles sectores que hoxe viven unha situación de conflito, que eu entendo de todas formas que lles preocupe agora non só o cumprimento, senón a rapidez con que se executa ese cumprimento. Estou pensando, por exemplo, no que acontece nas pontes, que o próximo mércores van volver a manifestarse en Madrid, ou que acontece na industria electrointensiva, porque teñen unha situación realmente moi grave, que xera moita preocupación, pero eu creo que en xeral si houbo unha reacción moi positiva. Decía tamén nun tuit a nosa portavoz nacional Ana Pontón que parece que Feixóo foi o único galego que se disgusta cando se conseguen cousas positivas para o país, non? Sonia, vamos a ir un pouco así por tal e depois cada un que dispare cando queira e bueno, porque estou vendo que non sei se quedarán preguntas por siguientes, non? Empezo entón, sí. Bueno. Efectivamente, o acordo é un acordo moi positivo para Galicia, sempre cando se cumpra. Hai puntos que están máis pechados, cuns prazos máis curtos, e outros que son máis inconcretos, non? Pero agora empeza o partido, non? Porque despois disto, entendo que o BNG estará vixiante para ver que se cumpra, e o panorama non é nada doado. Nesta política cortopracista, que está disposto a facer o BNG para conseguir que se cumpra todo iso, tendo en conta que se está creando unha ficción, ou se pensades que é unha ficción, de que o goberno bipartito do Estado vai conseguir satisfacer todas esas demandas tendo en conta os corsés orzamentarios que están impostos dende Europa, tendo en conta que teñen tamén non só un socios internos, senón tamén parlamentarios. Non sei se tendes certo medo a ser vítimas desa ficción de que os cartos van dar para todos, e que estades dispostos a facer para conseguir que isto non prexudique precisamente o acordo de Galicia. Ben, o acordo é un acordo de investidura, tamén o quixemos deixar claro, que non se trataba dun acordo de legislaturas ou de investidura, por tanto, nós cumprimos a nosa parte, que era votar a favor e permitir que houvese un goberno. Agora toca yo ao PSOE, o goberno de coalición, PSOE Podemos, cumprir a súa parte. Nós somos unha organización
seria e rigurosa, cumprimos o que acordamos e esperamos tamén que os demais fagan o mesmo. Ahora, tampouco somos inxenuos, sabemos que efectivamente pode haber a tentación de buscar pois os pretextos para adiar a execución de algún destes acordos. Nos estaremos vigilantes, lógicamente. Temos establecido un mecanismo que é unha comisión de seguimento, pero en todo caso parecemos que o mecanismo máis eficaz é a propia acción parlamentaria, porque hai que lembrar que o goberno continúa tendo unha maioría moi precaria, non? En esa medida somos conscientes de que nun ou noutro momento vai precisar tamén do apoio do BNG ou dunha posición determinada do BNG. Aí venimos orzamentos, xa de maneira inmediata, de modo que creo que teremos recursos na propia acción parlamentaria para conseguir que haxa un cumprimento estrito destes acordos. Eu creo que non se trata tanto tampouco, e quixemos distinguir de cuestións que requiran, as que van no acordo, que requiran grandes partidas orzamentarias, alguna así, porque sabíamos que esa seguinte estación, que é o debate dos orzamentos, pois tamén é importante, e hai que saber utilizala. Eu quero lembrar que os orzamentos que se presentaron no ano 2019 que non foron aprobados foron de 757 millóns de euros, orzamento investimento territorializado, 757 millóns de euros, o máis baixo, dixos en 17 anos, e pois exactamente a terceira parte dos 2.145 millóns que conseguiu BNG cando Paco Jorquera era diputado no ano 2009-2010. Por tanto, ese é tamén outro momento en que teremos que facer valer os intereses de Galiza. Só porque ten relación con isto, nesa presión que vai haber que facer no Congreso, hai un elemento diferente ao que nunca houbo, que é a presenza da ultradereita na Cámara. Como vai ser a relación? Sabedes que para presionar e votar en contra disto teredes que afrontar ese debate que tivo a CUP, por exemplo, de estar xunto á ultradereita? Houbo ese debate interno no BNG de que se vai facer cando chegue ese momento, que seguramente chegará. Non quero ser agorera, pero... A ver, eu creo que en sí a coincidencia de voto non ten por que ser un problema, depende das circunstancias e dos contextos e as razóns de cada quen. Eu sou moi consciente de que a razón pola que a CUP votou en contra non é a mesma pola que votou Vox, sino justamente antagónica, non? Ora, tamén é evidente que, desde o punto de vista da percepción social, sí que o é, non? Porque se ve desa maneira. Eu creo que, en todo caso, a cuestión será explicar claramente en cada momento a posición e as razóns desa posición. Eu creo que, claro, non o que non íamos facer unha postura que acabase, e iso dixémoslo claramente, temos todas as opcións abertas antes de que houvese acordo. Ora, dixemos, non nos gustaría ter que votar non. Corresponde ao Partido Socialista tamén mover ficha para que iso non aconteza, porque nós tiñamos moi claro que con independencia de que houvese ou non un acordo, había outro elemento que é o risco de unha nova convocatoria electoral que lle abrise unha nova oportunidade á ultradereita. Desde logo non estábamos en absoluto por colaborar niso, non? Entón, eu creo que é un elemento que convirá xestionar en cada momento, pero que si é evidente é que o que non imos coincidir nunca é nas razóns coa ultradereita. Onte estaba tomando un café na estación de Ourense do tren e fiquei abrallado co que escoitei na megafonía, que era os viaxeiros con destino Irún poden pasar a tomar algo pola cafetería. Entón, bueno, escoiteino 3 veces, entón dime conta que non sufría ningún tipo de alucinación e comprobei que non era que Renfe entrar un ataque de xenerosidade, sino porque o tren con destino Irún en Ourense xa levaba máis dunha hora de atraso, non? Entón, claro, isto pasaba un día no que a prensa viña chea dos debates de trampulleiros sobre o AVE, non? Entón, pareceme moi ben que no acordo estea incluída a modernización da
las liñas férreas internas, coincido co que dixo Sonia de que un bo acordo, pero claro, se un lee esa parte, está aquí o meu bello amigo, bello polo tempo, non porque en Paco Jorquera aparecen bellos coñecidos dos pactos do bloque co PSOE en Madrid, como era o prolongamento do eixo atlántico de Ferrol Coruña, non? E de Vigo fronteira portuguesa. Isto estaban nos acordos xa, bueno, de Jorquera e incluso de Paco Rodríguez, non? Con orzamentos e claro, é a cuestión de como se consigue que se cumpra. E en todo isto, o que pesa de fondo é o que comentaba Manolo da desesperación do presidente da Xunta, porque na medida en que hai o acordo de coalición e logo, o sea, que eso inclúe a PSOE en Galicia en común, bueno, Podemos en Galicia, e logo sumase o bloque, cristalízase por primeira vez desde 2009 unha alternativa en Clara Núñez Feijóo. E, bueno, Sánchez recibiu 13 síes en Galicia, de 23 votos, non? E eu quería saber, eso en que medida aparecía nas conversas co PSOE, explícito ou implícitamente, a necesidade de levar isto ás autonómicas, non? Dá impresión, visto desde lonxe, que non moito, porque o acordo chegase despois, cando falla o PRC, hai as dúbidas con Coalición Canaria, e non parece que houvese esa visión estratégica de buscar un acordo para as autonómicas, con vistas ás autonómicas, senón que foi a propia aritmética a que levou o PSOE a negociar co bloque ao final, non? Sí, a ver, en relación co primeiro, eu creo que efectivamente é interesante. Ese sí que implica grandes orzamentos, que en todo caso haberá que ir vendo como se establecen nos próximos anos. Nos entendemos, e iso está aí, que o lóxico é que no ano 2020 pois haxa o suficiente como para desenvolver xa proxectos, non? Porque, claro, nos temos unha rede ferroviaria interna, non sei se decimonómica, pero de comezo do século XX en algúns casos, non? E aquí pois serán moi coñecidos como é a situación da conexión de Ferrol da Coruña con Ferrol ou da Coruña con Lugo, a de Santiago con Lugo, creo que tamén todos a coñecemos, porque non existe, e despois completar mesmo actuacións como a do eixo atlántico, non? Todo o debate nos últimos anos foi en relación co AVE, agora esta posición de Feixóo, de que parece que unha demora que poda ser de varios meses é fundamental, cando aquí levamos 20 anos de demora con gobernos do PP e con gobernos do PSOE. Os gobernos do Partido Popular foron tamén responsáveis de que chegásemos aquí, pero nese momento a posición de Feixóo non era en absoluto belixerante, sino de xustificación. Nós entendemos que os investimentos do AVE pois xa están establecidos. Efectivamente, falta acabar as obras. Digo isto porque algunha vez que temos criticado os orzamentos do ano 2019 ou do ano 2018, a argumentación, incluso por parte do PSOE e de Podemos, xustificativa, era que eses orzamentos de 2.000 millóns de euros pois estaban en función dos investimentos na alta velocidade, non? Claro, a resposta eu creo que tamén é moi fácil, non? E que pasa? O único que precisa este país en infraestructuras, en concreto en infraestructuras ferroviarias, é a alta velocidade e a conexión con Madrid. Eu creo que é mesmo máis urxente, máis importante modernizar a rede ferroviaria interior, non? Nós estaremos atentos, lóxicamente, a que iso se cumpra e o primeiro momento en que teremos a certeza de que se vai cumprir é que figuren nos orzamentos de 2020 as partidas necesarias, polo menos, para desenvolver estes proxectos, non? E a segunda cuestión, ben, eu creo que é evidente que o nerviosismo de Feixóo ten tamén que ver con isto, non? De maneira moi clara, o Partido Socialista dixo na primeira reunión que les sabían que era importante entenderse con nós, primeiro por o que ia acontecer na investidura, pero que tamén que tiñan esa perspectiva de que íbamos ter que falar ou que entendernos no futuro en Galiza, non? Outra cousa é que
esa percepción deles ou esa posición deles o levase ao extremo de buscar un acordo. Onde estaba fundamentalmente a dificultade? En que o PSOE, e isto teño que dicirlo claramente, xo dixen máis veces, o PSOE era partidario dun acordo en que se recollese unha vontade política expresada de maneira xenérica. Nas reunións de negociación repetían unha e outra vez que éramos demasiado exixentes tendo un único deputado, porque ademais con ninguna outra forza política estaban chegando ao grau de concreción que nos exixíamos. E un dos exemplos que poñían constantemente era o do PNV, non? É dicir, que o PNV non nos exixe ese grau de concreción. É dicir, mira, cada quen actúa en función da súa posición e da súa situación, non? Cando foi coñecido o acordo do PNV, que foi antes de concretarmos o noso, pois efectivamente pudemos comprobar que era un acordo bastante xenérico, non? 10 puntos e o único máis concreto era a transferencia de tráfico a Navarra. Que acontece? Ben, a posición, a situación do PNV é moi diferente da nosa. O PNV ten o goberno do País Vasco, está tamén nas institucións de Navarra, ten capacidade de interlocución directa co goberno e, por tanto, a concreción vai a resolver por a vía bilateral, pero eso non é a situación do noso país. Nos precisábamos aí concreción. E é verdade que ao final o PSOE chegou a concretar as cousas porque non lle quedou máis remedio, e así, porque ao final a investidura dependía ou podía depender directamente do voto do BNG, porque mesmo había dúbidas do que podía facer outro deputado, non? Basicamente pola presión brutal pero ele existe, pola presión brutal que tivo. Entón, quero dicir que a pesar de que eles manifestaban que eran conscientes de que íamos ter que falar tamén en Galiza no futuro, non parece que iso para eles fose un elemento determinante, non? Pero finalmente creo que o acordo tamén nesa liña, pois alguna cousa pode facilitar. Ora, o que acontece que nós temos claro que primeiro teñen que producirse as eleccións, nos vamos defender a nosa posición, o noso programa, os nosos puntos de vista, e unha vez que recorran as eleccións, pois tamén saberemos como se desenvolve todo. Nese sentido, dándolle a volta, digamos, a situación, estivo sobrevoando, por tanto, o tema das autonómicas, en que medida isto pode ter, digamos, un efecto de volta? En que medida pode chegar a condicionar a súa participación no Congreso dos Deputados, na súa relación co Goberno, o feito de tratar de visibilizar pois que é posible artellar unha alternativa aquí e que as dificultades pois non poden ser dificultades que impidan esa alternativa? Pode chegar a condicionar, a dificultar isto? Eu creo que non en absoluto, non? Porque ademais eu creo que o electorado é moi consciente de que Partido Socialista, Unidas Podemos en relación con nós, en relación con eles, pois temos posicións distintas. Temos unha visión das cousas en algúns aspectos moi diferentes do Partido Socialista, non só na cuestión nacional, pero especialmente na cuestión nacional. Eu dicía na intervención que fixen na investidura, recalcaba precisamente que no programa que presentaba nos tiñamos grandes discrepancias, por exemplo, neste aspecto, non? O programa entre o PSOE e Podemos, pois, o que di é que hai que reforzar o modelo autonómico. En todo caso, di que hai que ver como se actualiza ese modelo autonómico, pero falan de reforzar a cohesión territorial sobre a base do marco constitucional e autonómico. Bueno, é unha posición diametralmente oposta a que temos nós, que entendemos que o marco constitucional é un corsé para o desenvolvemento político do noso país, que o marco autonómico pois non é que estea esgotado, é que nunca foi adecuado, pero hoxe, despois de 40 anos, máis evidente que nunca, que non permite dar solución non só ás aspiracións políticas, sino tampouco aos problemas sociais e económicos que Galiza ten, non? E, por tanto, defendemos unha posición moi diferente da soberanía de Galiza, o exercicio do dereito de autodeterminación, ou, no mínimo, como posición táctica, que teña que haber un novo marco xurídico que recoñeza a Galiza como nación e que lle dea tamén máis capacidade de
de decisión, non? Que reforce isto que se chama o autogoberno. Entón, eu creo que esas diferenzas tamén é bon que a cidadanía as perciba, non? A mí non me parece que o feito de que pois todos digamos o mesmo vai a contribuir a que haxa máis votos. Eu creo que senón todo o contrario. O que ten que acontecer en todo caso, se hai unha perda da maioría do Partido Popular, é que haxa vontade de diálogo e de entendemento, insisto, con independencia tamén de que sexa a solución futura, que eu non a quero prexulgar. Aquí xa sabemos que hai moitas posibilidades. Pode ser efectivamente dun goberno a 2, a 3, ou pode ser un goberno de 2 facilitado por unha terceira forza. Hai experiencia neste país e hai experiencias tamén noutros países, en Portugal, por exemplo, relativamente recente. E, por tanto, a nosa actuación no Congreso vai depender exclusivamente do que creamos que é mellor para os intereses de Galicia. Bueno, como dicen nas películas, eu xa tiña ganas de decirlo, fogo a discreción. Cada un que pregunte, en todo caso... Sí, aparte da cuestión esta dos tuits de Feijóo, tamén retratados por Luis Pardo outro día na revista Luces, na web da revista Luces, a outra gran polémica en Galicia de investidura, Néstor, foi o teu obrigado, non? Claro, eu non sou reintegracionista, pero uso, foi moi simpático ver a estes que nunca usan a lingua galega convertidos en grandes defensores da pureza da nosa lingua. Tamén, claro, o de Sánchez, había unha cousa que dixo Pablo Iglesias na campaña, nunha entrevista na SER, que estaba moi ben, que lle decía, non, pero agora mesmo, como vai chegar a un acordo con Sánchez, que está en unha posición totalmente contraria a de Podemos, co de Cataluña en unha posición co de Ciudadanos, e dixo Iglesias, bueno, pero o que ten Sánchez, que cando cambia, cambia de verdad, entón, cando ten... E entón, oye, pois, fixeches que Sánchez se fixera reintegracionista, e entón, contanos un pouco, logo se faleches algo con él, como foi a reacción a todo isto, non? Non, a verdade é que con el non, pero inmediatamente que baixaba na segunda... Eu ainda non era consciente de que había xa un debate nas redes, que baixaba da segunda intervención, pois chamoume a Carmen Calvo e preguntoume, pero que pasa con isto do obrigado e tal? Non te preocupes, que galego está perfectamente. A ver, si, o curioso desa polémica é que persoas que non falan galego pontifican sobre o que é galego ou non, e sobre o que podemos dicir ou non podemos dicir. Unha das cuestións que moita xente resaltou na rede, que precisamente os mesmos que hai 15 anos, cando en 2003 se modificou a norma, dicían que grazas era un invento que non utilizaba ninguén, agora dicían isto de obrigado non é galego, porque en galego dice grazas, non? Como se ademais nunha lingua, na nosa, parece que na nosa ten que ser sempre unha lingua tan pobre que só hai unha fórmula para cada cousa, non? Efectivamente, podemos decir grazas, ou podemos decir obrigado, podemos decir beizón, que tanto lle gusta a Bragado, por exemplo. En fin, hai moitas maneiras. E o de obrigado, home, eu creo que non hai ninguna dúbida de que é galego. É un pouco triste que neste país consideremos estranxeiro o que é propio, non? E moitas veces máis triste aínda que consideremos propio o que non o é. Obrigado está en todos os dicionarios históricos, está no dicionario Xerais, por exemplo, non está na Academia porque non hai moitas cousas que non están no dicionario da Academia, non? Está mesmo aínda vivo no uso de moitas persoas, non por reintegracionismo, senón fico obrigado ou quedo obrigado contigo, non? En fin, que foi ademais unha fórmula que nun dos vídeos que se divulgou nas redes eses días, pois utilizaba Fraga, xa hai moitos anos. Bueno, pero tiña certo punto lusista, sobre todo comparado con algún. En todo caso, está ben que se xerase esa polémica, porque creo que tamén contribúe a popularizar esta fórmula que a mí
que a mí me gusta especialmente, pero tamén utilizo outras, non? Tamén. Grazas, Néstor. Debuxou antes posibles escenarios para as autonómicas. Será esa cita electoral a cita da reunificación do nacionalismo galego? Perdón. Non puxo a radio. Preguntáballe se a vindeira cita electoral coas autonómicas será a cita de reunificación do nacionalismo galego. Iso vai depender de todo o mundo, non? O BNG creo que hoxe é indiscutível que a forza nacionalista que ten capacidade operativa neste país, capacidade de influencia, de medrar, a única que mantivemos o rumbo no sentido de manter un criterio que nos creemos que é esencial non só para se definir nacionalista, sino para exercer como tal, non? É dicir, para selo na práctica, que o criterio da autoorganización, do non sometimento nin a non dependencia de forzas políticas alleas ao país ou de forzas políticas de ámbito estatal, non? E creo que, se ollamos un pouco en perspectiva para atrás, comprobamos que o criterio que seguiu o BNG pois foi o criterio correcto, é dicir, o BNG é verdade que pasou por dificultades, pero foi capaz de recuperar o pulso, a capacidade de iniciativa e tamén o apoio social e o apoio electoral, e ten aínda un potencial de crecimento moi importante que eu creo que se vai ver tamén con claridade nas próximas eleccións galegas, non? Frente a iso, houve quen optou por outro tipo de vías, pero tamén creo que hoxe é posible certificar que ao final son vías que son vías cegas, polo menos para o país, non? Que en vez de reforzar as dinámicas políticas propias, todo o contrario, reforzan as dinámicas políticas españolas, non? E levan mesmo esas organizacións que se din nacionalistas a unha posición case de marginalidade. Resulta-me sorprendente, claro, que haxa forzas políticas que nas dúas últimas convocatorias electorais, ou na última dúas, na anterior xa unha, como non participasen nun proceso electoral. Porque se non participa nun proceso electoral é que estás admitindo, estás asumindo que é unha forza sin capacidade de intervención política no país, que é unha forza irrelevante, non? E eu creo que foi moi negativo que moito do capital político que podía haber aí pois fose posto ao servizo de Esquerda Unida, de Podemos. Non quero ser malo, pero creo que hai algunha persoa que lle veu moi ben iso que aconteceu no ano 2012 e que hoxe se senta no Consello de Ministros. Claro, eu non sei se iso corresponde con o que entendemos que debe ser unha actuación que en todo caso ten que reforzar a capacidade política de Galiza para decidir por si propia e para xestionar os seus propios asuntos. E eu estou convencido de que iso só se fai desde a independencia de criterio que dá non someterse a ningunha outra forza de ámbito estatal. A partir de aí, o BNG sempre dixo que a súa vontade era sumar para ese obxectivo. Creo que ademais imos dando pasos nesa dirección, a relevancia, digamos, cuantitativa que poda ter. Nas últimas eleccións xerais houve un acordo con Compromiso por Galiza, polo cal apoiaron as candidaturas do BNG, e mesmo houve militantes desa organización que se incorporaron ás candidaturas do BNG. Houve tamén incorporacións de outras persoas de forma independente, pero que viñan de outros ámbitos políticos. E ese modelo, o de Compromiso, podía ser un modelo para un acordo con En Marea, coa parte nacionalista que queda solta do mundo Podemos? Eu cando dicía que iso dependía tamén de outra xente, que creo que primeiro teñen que clarificar o que queren ser e o que queren facer, non? Despois é posible falar, pero... Digo modelo no sentido de apoiar, non? De apoiar, pero non formar unha coalición ni nada polo estilo. Eu creo que é un modelo que neste caso pois foi positivo, que funcionou. Insisto que, portanto, é un modelo que efectivamente está aí, que pode ser utilizado para o futuro, pero eu creo que o asunto que parte de que haxa forzas políticas que clarifiquen
pensan que é o seu papel neste país e que tamén estean dispostos a moverse. Hai un problema que podemos chamar o efecto Lugo, que nas municipais en Lugo, PP e Ciudadanos, sumando apenas o 40%, quedaronse un escano da maioría absoluta, e iso foi porque todo o espazo, digamos, rupturista que imos por separado, non? Podemos, Esquerda Unida e Lugo Novo, que sería a En Marea, non? A nacionalista, eso sumou un 10% de votos que quedou fora da corporación. E casi lle dá a maioría absoluta, o sea, a dereita, non? Claro, podes decir que eso non ten moito que ver co bloque na parte de Podemos e Esquerda Unida, pero sí que hai un componente nacionalista que está aí solto, non? O que din que é nacionalista, non? Sí, iso pode ser, pero tamén pode acontecer o contrario, e xa hai experiencias de que moitas veces a unión de forzas diferentes non suma, non? Creo que lle pasou no momento da primeira coalición entre Esquerda Unida e Podemos, que perderon en pouco tempo máis de 1 millón de votos, porque probablemente había electorado en ambas organizacións que podían confiar nunha, pero non confiaban no partener, non? E iso tamén eu creo que esa é unha cuestión que hai que ter en conta. De calquera maneira, eu quero dicir con claridade que a vontade do BNG é sumar, pero sumar desde ese criterio de defensa do país, de autoorganización, con un programa político que vaya na liña do que eu antes comentaba, de defender que Galicia é unha nación, que ten dereito a autodeterminación, de defender a soberanía e defender como mínimo un proxecto de un novo status ou un novo marco xurídico político que nos dé capacidade de decidir. Quen actuou noutra maneira, eu creo que a primeira cousa é recoñecer que esa non era a vía, porque que senón é moi difícil, non? Eu creo que é evidente que esa non é a vía. Xo creía antes, pero dá a impresión de que agora os propios resultados electorais, a propia evolución destes últimos 7 anos, deixou non moito máis claro. Manolo, que está moi calado e non é raro iso. Non, nesta cuestión, tiene dos preguntas. Nesta cuestión moi concreta, moi breve. É dicir, que entendo que a resposta que das a iso é que é prioritario a clarificación, digamos, da xente que quedou efectivamente desequilibrada, digamos, por utilizar un... Pero tamén non sería interesante obviando a cuestión de coalición, pero unha actitude proactiva por parte do bloque, digamos, de dicir, bueno, aquí hai unha casa na que podemos coincidir, además hai algún precedente histórico, non? Recordo de Esquerda Galega, tal, como tal. Non sei se, quero dicir, se a actitude esperar simplemente a ver estes que espabilen e que se aclaren, ou, digamos, crear unha atmosfera empática, non, perdón pola palabra, para que... Bueno, esa é unha cuestión. Sí, efectivamente, nós temos claro que, témolo dito, non sei con que grao, digamos, de eficacia na recepción, na percepción que ten a xente da nosa posición, pero nós temolo dito xa en anteriores procesos electorais que nós estamos en disposición de sumar en beneficio do país. Sobre iso non hai ningunha dúbida. Claro que, como antes decía, tamén ten que haber recepción por outras partes, e ten que haber unha posición favorable ao entendemento. Desde logo, por parte do BNG non vai ser se hai esa claridade sobre a onde se debe dirixir ese proxecto e tamén sobre as fórmulas que mellor permitan facelo de maneira, que non distorsionen nada do que xa existe, pero vontade de sumar e de ter unha posición activa nese sentido é evidente que hai. Mira, segunda cuestión, rápido, bueno, porque falabas de que como, bueno, para min o acordo é como unha especie de emerxencia da realidade, non? Vivindo, ás veces, nun mundo irreal, refiro a política galega, a actuación do actual goberno, irreal e surreal, non? Entón, isto de repente
pon aí as cousas, dicir, pero estes son os problemas que realmente temos, non? Entón, falabas da cuestión de que, bueno, que o Bloque tamén tiña que quedar claro a súa singularidade, a súa personalidade diferenciada, sobre todo no aspecto, digamos, nacional, pero, bueno, tamén hai un apunte aí interesante que é o do estatus, ou, digamos, a vontade neste acordo de que se hai un cambio no marco xurídico e todo iso, que o estatus de Galiza se corresponda co de Cataluña e Euskadi, en función, ademais, da súa condición de nacionalidade histórica, non? Bueno, que penso que está ben. No, me refería nesa emerxencia da realidade. Eu penso que a imaxe do Bloque está no aspecto, digamos, nacional, é algo mesmo que, digamos, os seus adversarios ou enemigos teñen caracterizado moito ou caricaturizado moito, como dicen, é só unha forza ideolóxica nacionalista, como que se o nacionalista fora algo, unha especie de expresión da realidade dun pobo que non é nacionalista, que é un pobo que sí que é moi de país e de tal, non? Bueno, o que vou é que un partido como o Scotland National Party distínguese, unha das cousas, aparte da cuestión nacional, é que hoxendía Escocia un espazo, por exemplo, no benestar, no tema de sanidade, todo iso, que fixeron unha política totalmente distinta do conservadorismo británico. Entón, digo, pensas que tamén para o Bloque, neste sentido, pode reforzar esa ollada, anchear esa ollada ou reforzala da importancia que ten a política concreta social? Sí, evidente. Sobre a primeira cuestión, é curioso porque aquí en Galiza a inmensa maioría dos medios de comunicación o que destacaron foron as cuestións prácticas do acordo e especialmente o tema da AP9 que focalizou moito, pero, en fin, aí hai moitos outros acordos de carácter social ou para resolver problemas socioeconómicos que creo que son moi relevantes, non? Se dicía, bueno, pois hai un compromiso moi claro para as comarcas das Pontes e Cerceda para alternativas económicas e garantía de emprego polo fechamento de Endesa nas Pontes e de Meirama, o Estatuto de Industria Electrointensiva. Hai que lembrar que hai máis de 5.000 traballadores e traballadoras que dependen directamente e despois os que dependen indirectamente, pois a solución ao problema dos emigrantes retornados, o compromiso do financiamento da lei de dependencia, a modificación da lei de violencia de xénero, por exemplo, para adecuala xa ao convenio de Estambul e para adaptala ao que xa é a lei de violencia de xénero que temos en Galiza desde o período do bipartito, incluso a creación de novos xulgados, a modernización, xa se falou da infraestructura ferroviaria, tamén no ámbito máis xeral, pois a derogación da reforma laboral, da negociación colectiva das pensións, da lei Mordaza, por exemplo. Dicía que foi o que máis se destacou, pero en periódicos, en medios estatais, destacaron precisamente o outro, que no acordo co BNG estaba recollido unha modificación, porque é así, unha modificación da estrutura política do Estado para recoñecer o seu carácter. Nos, lóxicamente, con mínimo gustaríanos que aí aparecese plurinacional, unha resistencia terrible, o seu carácter plural ou algo así. Sentimento nacional, non? Sí, bueno, en fin, unha fórmula aí un pouco tal, pero queda claro que hai, por unha parte, a vontade de modificar a estrutura política do Estado para reforzar o autogoberno, e, por outro lado, que nese proceso Galiza vai ver garantido o mesmo status que Euskadi e Cataluña, apoiándose, que xa constitucionalmente ten a mesma condición de nacionalidade histórica. E a secuencia pois sería que, como mínimo, a disposición do goberno a transferir todas as competencias existentes no Estatuto, pendentes, e todas as que xa foron reclamadas por a Administración, por o Parlamento galego. Non sei se vistes a reacción este día do portavoz do PP, de Pedro Puy, que decía que tampouco se podería valeirar o estado de competencias, non? A súa preocupación é que o Estado quede sen competencia, non deixe de ser curioso. Hai que botarle unha mano. Sí. Bueno,
chegaron a ofrecerlle a Feixóo chegou a ofrecerlle ao Estado pois transferirlle a autovía de Carballo, non? En fin, en vez de reclamar novas, pois aínda está. Pero efectivamente, eu creo que no acordo queda moi claro esa vontade do Bloque Nacionalista Galego de avanzar na mellora da calidade de vida e do benestar de todos os galegos e galegas, na execución de políticas sociais. Isto tampouco non é unha novidade, a nosa trayectoria histórica, que efectivamente, como ti dis, pois moitas veces queda opacada porque, sobre todo no debate con outras forzas políticas, se focaliza moito se focaliza todo na cuestión nacional. Nos parecenos ben que se debata sobre a cuestión nacional, pero o noso traballo, a nosa posición política, o noso programa é, lóxicamente, mesmo no que ten que ver coa cuestión nacional, se nos reclamamos a soberanía, é porque pensamos que iso vai permitir que todos os galegos e galegas vivamos mellor, non? Porque teremos o control do noso recurso, do noso país, teremos a capacidade para decidir en función dos nosos propios intereses. Como está aquí Jorquera, pois lembro que el moitas veces ten dito en actos públicos que o BNG na súa actuación no Congreso dos Diputados foi pioneiro en algunhas das políticas sociais de carácter xeral. Se non me engano, pois foi a primeira forza política do Estado español que propuxo no Congreso a modificación da lei hipotecaria para establecer a dación en pagamento nos casos de despexos. Creo que tamén foi a primeira forza política que propuxo, algúns anos antes de que finalmente se aprobase, pois no caso da lei de interrupción da gravidez, do embarazo, que propuxo pois a lei de prazos, non? Quer dicir que son dous exemplos de como efectivamente nós temos unha preocupación permanente por a mellora tamén dos dereitos e das condicións de vida da cidadanía. E nese acordo pois está, por exemplo, que ten que ver coas pensións e coa reforma laboral, que quitou dereitos e que creemos que hai que recuperar. Xa sabemos que agora despois vamos ter un debate sobre como iso se fai, non? Porque unha cousa é dicir que se vai derrogar unha lei e despois ven a segunda parte, que é ver por que normativa se sustitúe, non? E nós somos conscientes de que aí vamos ter probablemente diferenzas co goberno, pero en todo caso as batallas pois hai nas que ir dando de unha a unha, non? En relación coa cuestión nacional, en que medida o conflicto catalán é un atranco, porque mentras non se resolve iso, se cadra non se resolve nada máis, ou unha oportunidade porque abre debates, novos horizontes, novos escenarios? Eu creo que é unha oportunidade, porque é tamén moi claro que o Estado español ten que buscar algún tipo de solución. O Estado español, claro, non vai, polo menos se non hai unha mudanza de réxime, non vai admitir pois o exercicio do dereito de autodeterminación, ou non vai admitir polas boas a que se efectivice a independencia de Cataluña. Pero mesmo para tentar impedir que iso aconteza, pois eu creo que tamén é claro que vai ter que mover algunha ficha, non? Vai ter que abrir algún tipo de solución. E hai que lembrar que no caso do País Vasco hai unha ponencia de autogoberno que acordou en principio PNV, Bildu e Podemos, aínda que logo xurdise algunha discrepancia entre eles, acordou un texto de novo estatus para o País Vasco que vai, até onde sabemos, pois na mesma liña do que xa foi no seu día o chamado Plan Ibarreche, non? Que é un pouco pois tamén do recoñecimento de Euskadi como nación e, digamos, unha especie de soberanía partillada entre Euskadi e o Estado español, non? Por iso nos tivemos tamén moito interés en meter esta fórmula, non? Que parece, que é verdade que pode parecer, parece que va a ser rebufo de outros, non? Pero a realidade do país é que nesta materia pois está un pouquiño bastante por detrás de onde están outros, non? Entón, entendemos que esta fórmula con ser unha expresión de unha vontade política que non ten valor
non ten valor xurídico, pero creo que é importante que o goberno asuma, que o goberno español asuma que calquera mudanza que haxa na estrutura do Estado que vaya significar máis capacidade de decisión para Euskadi ou para Cataluña, pois tamén se teña en conta no caso de Galiza, non? Non sei se a isto se van unir outras forzas políticas ou non, creo que sería normal, que sería lóxico, pero coñecendo como actúan estas forzas, sempre o ditado que lles mandan desde Madrid, pois é máis que dubioso. Hai uns meses Feixóo, el propio, dixo que Galiza nin un pouquiño menos que Euskadi e Cataluña, pero non tardou moito en desdecirse, non? Fixo igual pois, no tema das competencias de tráfico, en fin. Quere dicir que creo que se o nacionalismo non defende esta posición, vai ser moi difícil que o resto das forzas pois, a asuma, non? Pero insisto que o vexo como unha oportunidade, non como un problema. Hubo unha novidade... bueno, perdón, Sonia. Feijóo converteuse nun heroe da dereita porque resistiu o que parecía imposible. Leva tres mandatos cunha crise feroz económica, cuns recortes salvaxes aquí en Galicia, resistiu a unha amizade cun narcotraficante, parece imposible, non? Un dos factores foi, como se viu nas últimas eleccións, a falta dunha alternativa visible na esquerda polas liortas, a imposibilidade, porque xa houbo un intento de unirse contra Feijóo, pero foi imposible e acabou fatal, ademais. 4 anos despois, encaramos outro ano electoral. Mudou algo na visibilización desa posible alternativa duns socios que confíen entre eles e que non anden nas redes e noutros espazos metidos nunha permanente liorta? A ver, eu non teño tan claro que a fortaleza de Feixóo, do Partido Popular, que gañou as eleccións desde o ano 2009, teña que ver exactamente con iso, non? Sei que é bastante recorrente esa idea, non? De que ten que ver con que a cidadanía galega non ve alternativas. Eu creo que hai moitos outros factores que seguramente sería complicado poñernos hoxe a profundizar neles, non? Hai que saber que o Partido Popular ten unha estrutura sólida no país, cos mecanismos que sexan, pero ten unha estrutura sólida no país que mantén desde a transición, non? Con só 2 pequenos períodos en que non estivo no goberno, primeiro aquel tripartito e despois o bipartito, non? Eu creo que as forzas políticas teñen que ter seriedade e credibilidade cando se presentan diante da cidadanía. Eu non creo que sexa efectivamente malo que haxa a percepción de que chegado o momento poden entenderse e poden ser capaces de xestionar esa nova situación. Tamén creo, o que pretendín dicir antes, que dado que hai diferenzas entre esas forzas políticas, tamén é bon que no plano político e electoral se dirima a posición de cada quen. E mesmo que iso pode contribuir a sumar máis votos. Eu creo que é moi difícil que haxa votantes do BNG que confían no BNG porque saben cal é a nosa posición no ámbito social, no ámbito nacional, que estivesen máis contentos se nós facemos ou presentamos un programa similar ao do PSOE. Creo que non, que perderíamos apoios e que en xeral perdería apoios mesmo esa alternativa. Outra cousa, efectivamente, é que poida haber unha imaxe moi negativa dun goberno de coalición. Pero neste país hai experiencias de todo tipo, no ámbito local, por exemplo, no ámbito provincial, hai experiencias moi diferentes. E, por tanto, non ten que ser ese o único modelo. Eu creo que, en fin, o BNG actuou con responsabilidade, probablemente cometeu erros nese período, pero tamén tivo políticas acertadas.
Outra cousa é que efectivamente pois, tamén o Partido Socialista a veces non soubese estar á altura de circunstancia, non? Estaban falando agora da cuestión nacional. Eu lembro que nunha posición moi táctica, pero con esta vontade de avanzar, de que se mova algo no país, porque o Estatuto de Galiza é o único que non se modificou en 40 anos. En 10 anos non hai unha soa nova competencia, non? Pois nese momento, con esa posición táctica, o BNG defendeu o que chamábamos un Estatuto de Nación. E era unha reforma do Estatuto un pouquiño máis ambiciosa, na liña do que foi o Estatuto de Cataluña. Bueno, pois o Partido Socialista é que non quixo nen entrar nisso, non? Entón, claro, é dicir, non falemos do plan eólico, non? En fin, que creo que era que seguramente somos agora máis conscientes da importancia, da relevancia que tiña para tamén empezar a mudar as cousas no ámbito económico no noso país do que éramos naquele momento. É dicir, fomos máis conscientes desde que o PP o tumbou, desde que se produciu todo o proceso judicial, desde que vimos que se volveu aquí ao final todas os parques eólicos pois son atribuídos ás grandes empresas eléctricas, non? Frente a un modelo que beneficiaba a pequena e mediana empresa deste país, pero hai que lembrar que o Partido Socialista estivo boicoteando, hai que dicirlo así de claro, boicoteando o plan eólico desde a Consellería de Medio Ambiente especialmente para que non saíse nese período. Eu creo que cometeron un erro, porque ao final se isto se chega a facer ben, se le chegan a ter outra posición, pois sería probável, non o sei, pero sería probável que as forzas que compoñían ese goberno puidesen revalidar esa maioría. Eu creo que tamén son leccións que hai que sacar en relación con isto, non deixalo simplemente en que pois, se pelexaban por os cartaces dos despachos, que iso é anecdótico. Creo que o máis relevante é o trasfondo político que había en algunhas desas cuestións. Non? Falas da sólida posición do PP e é certo a nivel autonómico vai para os 40 anos da Xunta o ano que ven, eles non estiveron en 6, non? Pero, sin embargo, agora mesmo non goberna ninguna diputación agasta de Ourense, que en realidade é dunha familia máis que dun partido, non? Logo nas cidades, pois, bueno, tenían Ourense por la vía interposta de Jácome e non teñen ninguna, perderon moitísimas vilas, agora recuperaron Lalín, pero perderon Vilalba e no das vilas é algo bastante alucinante, non? E isto é así desde o 2015, non é que queda agora. Entón, sufrimos todos un certo síndrome de Estocolmo co PP de Galicia, de velo moito máis grande do que... E outra cuestión que tiña antes tamén, antes de que se me esquenza, que a novidade de non ir ás consultas co rei, non? A min personalmente pareceme ben, personalmente, pero o que igual penso que non estivo ben xestionado, que o Bloque non o comunicou ben no sentido de que foi moi ao final, dixo que se iba a ir, foi unha cousa un pouco... eu creo que non ben feita, pero se nos podes explicar. Sí, a ver, en relación co do PP, eu non síndrome de Estocolmo ninguna. En todo caso, eu creo que é bon, a ver, que partamos da realidade, que saibamos ler a realidade. Eu dicío con carácter xeral, o PP ten unha estrutura sólida no país, pero ao mesmo tempo é verdade o que ti estás dicindo. É un momento en que ten menos poder de todos, porque mesmo no período, dicía de 2015, pero no período anterior aínda mantiña de maneira directa pois a alcaldía de Ourense, non? Bueno, e a Diputación de Pontevedra perdeu un ano 2015 que foi a caída do Castelo de Soutomaior, non? Aí onde iba Mariano. Sí. Efectivamente. Entón, é un momento que ten menos poder que nunca, pero con todo tamén puidemos ver como nos procesos das eleccións xerais o PP en Galiza aguantou moito mellor que no conxunto do Estado, onde caeu primeiro a 66 diputados, ainda que agora recuperou un pouco, sigue sendo, creo, que o segundo peor resultado do Partido Popular. E Feixóo, a pesar de que en abril non gañou en votos e agora pola mínima, pois vese que ainda mantén unha certa fortaleza, non? Ora, é derrotável, sí, eu
creo que sí, e hai que traballar para iso, porque creo que é unha necesidade para o país. Nos temos moi claro que é un lastre para o desenvolvemento social, económico e político de Galiza os gobernos do Partido Popular, e se entramos en aspectos concretos, pois xa é moi evidente, non? Que podemos dicir da lingua ou mesmo do desenvolvemento económico, como non é capaz de asumir nin as súas propias competencias. Feixóo permanentemente pon como pretexto diante dos problemas sociais que non son competencia da Xunta, que non ten competencias. En moitos casos é verdade, non? Cando falan, por exemplo, das pontes, é verdade que a competencia, porque o control do sector enerxético sigue correspondendo ao Estado, a competencia fundamental non é do Partido Popular, non? No caso de Ferroatlántica si o é, e non actúa, ou no caso de R, da deslocalización de R na Coruña, si que é competencia, porque ten competencia en política industrial, e non actúa, ou, cando asume que non ten competencia, tampouco as pide, non só non as pide, sino que é contrario a asumir esas competencias. Por tanto, eu creo que é unha necesidade para o país sacar ao Partido Popular e a Feixóo do goberno, pero tamén, e ese é o noso empeño, que iso signifique non só mudar de presidente ou mudar de partido, sino sobre todo mudar de políticas, non? E creo que iso, quen o garante é o BNG. Con independencia de quen acabe estando na presidencia da Xunta, porque desde logo o noso interese é pelexar para que sexa o BNG quen teña a presidencia da Xunta, pero con independencia de quen estea, eu estou seguro que unha posición de fortaleza do BNG vai condicionar tamén as políticas do próximo goberno. Nesa medida eu creo que é fundamental, efectivamente, pois que se verifique o crecimento do apoio ao BNG. E a cuestión do rei, a ver, é unha cuestión, é unha decisión que se adoptou, eu podo admitir que adoptamos un bocadiño tarde demais, que probablemente pois, se chegamos a adoptar unha semana antes, pois sería... No, sobre todo porque xa estaba xendado, non era nada sorprendente de ter que ir, non? Sí, porque sería moito mellor, non? Foi por cuestións operativas que na anterior reunión non se abordou, pero en fin, en todo caso, nos tentamos explicalo. Isto é unha decisión que se adopta entendendo o que é mellor en cada momento, non é unha cuestión tampouco, se se quere, principista, nin que sexa, ni moito menos unha emenda o que fixemos con anterioridade en que Paco non era monárquico, non? Tiña Carlista, máis ben. Creo que non? Quere dicir que en cada momento decidimos o que entendíamos que era mellor, e da mesma maneira que noutros contextos decidimos que se fose, e foi Paco Rodríguez e foi Paco Jorquera, neste momento, e neste contexto, tamén nos parecía que era mellor non ir. Eu creo que hai razóns tamén claras ao respecto. Hoxe, o papel do Borbón nos últimos acontecimentos políticos, especialmente en confrontar precisamente a defensa de dereitos democráticos como o dereito de autodeterminación, con aquel famoso discurso do 3 de outubro, creo que é impropio dun xefe do Estado que, segundo a Constitución, ten que ter unha posición de neutralidade política, e non activo en absoluto, non? E iso tamén leva a que haxa cada vez un maior cuestionamento da monarquía como un sistema incompatible coa verdadeira democracia, en que o xefe do Estado debe ser elexido polos cidadáns e as cidadás. A nosa actuación tamén nos últimos anos fixo máis fincapé neste aspecto, non? Por tanto, tomando en conta todo isto, entendemos que neste contexto era mellor non ir, pero insisto que tampouco non é, que calquera das posicións podría ser efectivamente defendible, non fomos a única forza política que fixemos esta reflexión, Sí, no caso do País Vasco de Cataluña, forzas políticas que con anterioridade tamén iban ás consultas, pois agora non van. E que grado de coordinación hai con Esquerra e con Bildu, socios na coalición europea,
na acción no Congreso. Digo porque nesto, ao fío da coincidencia que dicías, non? Sí, a ver, nos procuramos ter a máxima coordinación. De feito, xa no mes de decembro asinamos unha declaración conxunta sobre a defensa daquilo que nos une, que é fundamentalmente os dereitos nacionais e os dereitos democráticos no Congreso, non? Asinámola non só con Bildu e con Esquerra, sino con todas as organizacións que previamente asináramos a declaración de Locha de Mar, non? É dicir, aí tamén está Junts per Cat, tamén está a CUP, e mesmo por Mallorca, que non ten diputados, pero ten un senador, non? Nese aspecto, vamos procurar a coordinación, pero despois, en cuestións que teñan máis que ver cos intereses do noso país, nos, desde logo, deixamos claro do primeiro momento que íbamos a actuar exclusivamente en función disso. Digo porque nos preguntaron moitas veces, sobre todo os medios de Madrid, se nos íamos facer o mesmo que ian facer Bildu ou Esquerra Republicana. E do primeiro momento dixemos que non, que cada nación ten a súa situación, cada forza política ten a súa estrategia, e, de logo, o noso compromiso é defender os intereses de Galiza e, por tanto, que vamos a actuar exclusivamente en función dos intereses de Galiza. É unha amizade que lle preocupa moito a Feijóo, que adoita a usar, pero a cuestión é si electoralmente é negativa para o Bloque ou non. O sea, por exemplo, para o Bloque seguramente teria sido mellor que a declaración da Locha de Mar fose despois das eleccións que antes, non? Ou non? A min non me preocupa excesivamente iso. Sei que Feixóo tenta utilizalo políticamente dentro desa estrategia que ademais cada vez é máis parece que se reforza na dereita e na extrema dereita, en que xa se criminaliza simplemente falar con outras forzas políticas. O ambiente en Galicia non é o de Cataluña e Euskadi. Non, xo sei, son unha cuestión catalana. Fraga tamén, nas últimas falaba moito de Carlos Rovira, estaba todos os mítines aparecía Carlos Rovira, non? Non sei se está agora Feijóo para falar de amigos, non? De amigos, sí. Non, que pasa que nas eleccións europeas, que era evidente ese acordo, non? Porque era a mesma candidatura, con Junqueras obtivo mellores resultados o Bloque que nas anteriores. Sí, non, eso era o que... Había un factor na Miranda, non? Claro. En todo caso, hai moitos factores na Miranda, pero eu creo que, bueno, aí demostrouse, porque o noso BNG sacou nas anteriores eleccións 90.000 votos, se non me engano, en estas 80.000 votos, en estas 170.000 votos. E quedou diante de Podemos. Quedamos, efectivamente, diante de Podemos, nunha coalición que estaba encabezada por Esquerra e por Oriol Junqueras, non? Por tanto, eu creo que, sin descoñecer que hai moito anticatalanismo inducido neste país, iso é evidente, non? Pois creo que tamén hai situacións que hai que enfrontar con decisión, porque senón é pior. É dicir, que por medo a perder electoralmente o BNG pois deixase de defender que é absolutamente lexítimo que unha nación reclame exercer o dereito de autodeterminación, que o Estado non pode impedilo pola forza, pola vía judicial, porque, ben, eles sempre din que chegaron até aquí a unilateralidade, etc. Chegaron até aquí, entre outras cousas, porque o Estado se negou rotundamente a falar de calquera posibilidade de que isto se resolvese pola vía do acordo, como aconteceu en Escocia, por exemplo, ou como aconteceu en Quebec, no Quebec xa en tres ocasións, non? Entón, bueno, eu creo que é evidente que nós defendemos o dereito de autodeterminación, por tanto, que tamén temos que defender a posibilidade de exercelo, non? Porque no Estado español hai unha cousa moi curiosa, e é que se di que todas as ideas son defendibles, salvo cando chegas ao momento en que, se tes a maioría para poder executalas, intentas executalas, entón deixan de ser lexítimas, non? Bueno, pasouse mesmo desto no caso do País Vasco, desto de en ausencia de violencia todo é posible, a que cando se acabou a violencia resulta que non, a constatar que non é posible. Só é posible se te axustas pois ao marco que teñen eles contra España. Sí,
Bueno, falase con razón, ademais do cainismo, digamos, entre a esquerda, a oposición, o nacionalismo, evidentemente algo, bueno, que xa expresaches e que habería que superar esa imaxe, non? Esa especie de calendario de derrotas. Bueno, este acordo entraría nun calendario diferente, un calendario de vitorias, pero tamén é certo que se fala pouco, é unha realidade cada vez máis evidente, do cainismo que hai na dereita, non? Entón, eu onte pensaba, vendo aí unha historia e unhas imaxes, esta portavoz do PP, a Cayetana Álvarez de Toledo, pensei eu, que faría nunha romería popular galega, digamos, non? E se lle van ali co prato de churrasco e tal, bueno, imaginaba, e me resultaba unha cousa realmente cómica, non? Porque eu penso que ninguén, calquera en Galicia, dos votantes populares, vería esta persoa como absolutamente allea, como algo, non? Como algo, sí, como un obxecto non identificado, non? É a portavoz do Partido Popular. E quero dicir que non crees que se vai ir, se hai unha, se sería interesante tamén focalizar, non? Esta división, quero dicir, mentras a dereita é moi dura, coa esquerda, ás veces dá a impresión de que se encontran pouco as cósegas e as contradicións, non? Sí. Eso unha, e outra que poñámonos nunha hipótese non agradable, pero de que si o PP non o tivera maioría, pero o tivera, eu que sei, pois, Vox, a ultradereita, o neofascismo, pois, dous ou que fora, unha representación que lle puidera... Crees que pactaría Feixóo con vos? Xa sei, eu teño que facer a pregunta. Crees e cal sería a resposta? A ver. Perdona, con isto inaugura Manolo a última ronda. A ver, si, non tomamos no café. Eu creo que é evidente que Feixóo está incómodo con esa posición, con esa deriva, tan de moda o termo, con esa deriva cada vez máis ultra do PP de Pablo Casado, que tamén encarna Cayetana Álvarez de Toledo. Pero está incómodo, sobre todo, porque eu creo que ele é consciente de que neste país ese tipo de posición, non só de ultradereita, sino de ultraespañolismo, pois non calla, non? É verdade que temos que recoñecer que non hai unha conciencia nacional firme neste país, pero si podemos tamén saber que hai unha conciencia nacional, unha conciencia galega máis difusa, que non casa con esa idea uniformizadora de España, non? Home, hai que lembrar que a pesar da posición que tivo, da cantidad de votos que tivo Vox, foi Galiza un dos, con Euskadi, Navarra e non sei se a Rioxa, pois onde non obtivo representación Vox, é dicir, mesmo en Cataluña si o tivo representación, non? Entón, Barcelona ten 32 diputados, se en Coruña houvese 32 diputados, sinto moito comunicar que Vox tería representación. Tamén eso non estaría solo aí, tamén. Bueno, tamén é verdad. Tamén habería máis diputados nacionalistas. Sí, como hai da CUP, entre outros, coa metade de votos. Sí, está claro. Pero vamos, de calquera maneira, eu creo que isto é moi claro, que ele está incómodo. Chegado o caso, pactaría con Vox, a mí non me cabe ningunha dúbida. Eu o que si penso é que nun proceso das eleccións galegas é difícil que Vox obteña representación, non? Justamente por isto que dicía, nunha dinámica estatal en que quen tira do voto, pois é justamente iso o que vemos por a televisión, a Bascal, etc., pois poden ter ese grau de apoio electoral, pero pareceme que nunhas eleccións galegas é bastante máis difícil que isto poida acontecer. En fin, verémolo, e creo que é ademais importante que non acontece, é dicir, que Vox non teña representación aquí. En relación co outro, sí,
efectivamente teñen liortas entre eles, pero eu non sei até que punto, por lo menos no ámbito estatal, o que prima neste momento non é justamente a competencia aínda despois dos fracasos electorais, e no caso de Ciudadanos pois debía ser a primeira lectura que fixesen, a competencia por ver, por dicilo gráficamente, quen a di máis gorda, non? Que non queda atrás nesa dinámica cada vez máis ultra e cada vez máis españolista. No debate de investidura pois viuse con moita claridade. Eu non sei se reparastes en que haría acertadamente o Pedro Sánchez lle dixo a Casado, e o señor Casado, vostede non deixou nada para Abascal, porque fixo unha intervención tan bárbara que era difícil que Abascal a puidese superar, non? E claro, están nesa dinámica con cousas, incluso a última polémica, o famoso PIN parental, que claro, son terribles, non? Nos hai uns anos, pois podíamos parecer alucinante cando líamos algo sobre que esta polémica en Estados Unidos sobre os creacionistas que se negaban a que nas escolas se explicase a teoría da evolución. Pois mira, agora xa temos este debate aquí, que conste que no noso país xa tivemos unha especie de PIN parental na cuestión da lingua moi evidente, tamén en outras, pero na da lingua moi evidente, non? Claro, disfrazado de enquisa, non? Preguntémoslle aos pais en que lingua queren escolarizar os seus fillos, e non, pero é que os pais non son ou non somos os propietarios dos nosos fillos. A educación é un servizo público, hai uns criterios públicos, non? Isto tamén nos levaría a máis reflexións, non? Como esta dereita que en vez de facer causa da cultura e do coñecemento fai causa de todo o contrario, non? Fai causa da ignorancia, non? E do non coñecemento, non? Parece que teñen unhas conviccións tan pouco firmes que si pois un rapaz ou unha rapaza coñece outra alternativa, pois é evidente que non se vai manter naquelas que lle contan na casa, pero bueno, eu creo que é un debate que é preocupante e que tamén hai que enfrentar con decisión, porque senón... Sí, o único país onde se exerceu o dereito á ignorancia. Sí, é que se exerce, efectivamente. E na cuestión da lingua, vamos, é que é moi claro. Despois, nas anécdotas esas que dirías ti, que diría Cayetana Álvarez de Toledo nunha romaría, sin chegar a ese grau de esperpento, pero houve un caso, creo que foi na selección de abril, en que con Pablo Casado, que foi a un mitin no rural en Santiago, xuntaron ali varios centos de persoas nun mitin nunha parroquia rural en Santiago, e Pablo Casado empezou a falar de ETA, nun determinado momento dixolles: ahora imagínense que todos vostedes están mortos. Isto é o que matou ETA e tal. Debía ter 800 persoas por ali. Entón, claro, a xente se leu dali un pouco alucinando. Claro, xa non saber onde estás. De todas formas, eso de que Feijóo está incómodo con Cayetana Álvarez de Toledo porque é moi de dereitas, eu creo que non é así. Está incómodo porque non é camaleónica como era Rafael Hernando ou Aznar, que podían, decir, esa dereita ou ese discurso españolista foi o que aupou a Feijóo a Xunta. É dicir, eu creo que tampouco podemos esquecer que eu creo que o que lle incomoda é que Cayetana Álvarez de Toledo non está disposta a adaptar segundo os indicios demoscópicos ou segundo a audiencia o seu discurso. Eso é o que lle incomoda a Feijóo, que está acostumado a xente que vai adaptando en función dos intereses do seu PP. Pero eso é o que lle incomoda. O decía porque o das liortas da dereita, por suposto que existen. De feito, aquí a caída de Fraga foi precisamente polas liortas da dereita, pero claro, esas liortas da dereita, aparte de que teñen, e eu creo que sí, é certo que teñen unha complicidade mediática, non? De non azufalas e demais, creo que cando caeu Fraga, caeu porque estouparon dunha maneira que era imposible de evitar, que foi pois a saída de Cuíña e todo o que conlevou eso, non? Pero bueno, eu, por exemplo, falando da complicidade mediática, xa que estamos aquí, sí que me interesa saber como ve o BNG. Ao principio de todo se falaba de como recibiran, segundo que poderes, o acordo en Madrid. Como recibiron os poderes mediáticos?
A ver, no primeiro que comentabas eu estou de acordo, ese era precisamente o que quería explicar, é dicir, está incómodo porque é consciente de que do punto de vista electoral non o beneficia esa posición así tan contundente, tan pouco matizable, efectivamente que non Cayetana ven aquí e non se vai adaptar ao discurso, se ven aquí a un mitin non se lle vai adaptar ao discurso. En unha romería estaría como Rafael Hernando, digo porque nos remos de así do aspecto de Cayetana, pero Rafael Hernando tampouco era unha persoa que eu a podería ver nunha romería. E non ríen de frentesía, porque logo no de Cayetana eu estou totalmente de acordo co que decides, pero ela tal como é, non ven aquí a decir o que lle gusta a Pepe de Galicia, Feijóo, que é o modelo e tal, ela non hai nada por enriba de Cayetana. Pero eso autenticidade, os outros o mellor son os máis criticables. A Marquesa de Contrafuerte, creo que é, non? Aguafuerte. De Casa Fuerte. Casa Fuerte, eso, bueno, algo. Un marquesado, que nos queda moi longe. Sí, sí. Mesmo mentalmente. Bueno, pero dalíanlle moito de comer, sí ou non? Sí. Diría, come, nena, come, non? Sí, bueno, non contestou. Que había unha pregunta aí, como recibiron... Ben, home, eu creo que houve un primeiro momento en que todos os medios o recolleron porque, sinceramente, eu non quero exagerar, pero creo que do punto de vista político a mellor noticia que recibiu Galiza moitos anos, entón tamén era difícil que non se reflectise, non? Ora, dito isto, eu creo que houve efectivamente algún medio que, se o recolleu o primeiro día, a partir de aí, pois procurou pasar páxina e non falar... Canta claro. Nunca máis do asunto. Eu non sei se foi decisión propia tomada en Sabón ou foi a partir de alguna Sabón, ali está Inditex, non? Está Inditex, ou de alguna chamada creo que traballei ali que se recibise, non? Porque, a ver, porque eu creo que o Partido Popular, efectivamente, e Feixóo quedou preocupado con este acordo. Xa falamos desa reacción do primeiro día, non? Entón, bueno, aquí xa sabemos o control que hai tamén sobre determinados medios, desde os poderes públicos, porque vía se exerce, e, por tanto, eu supoño que terían interese inmediato en que sobre o acordo se falase o menos posible. Porque eles son conscientes de que é un bon acordo. De feito, eu non sei se reparastes que Feixóo non dixo en ningún momento que fose un mal acordo. O seu argumento é que non se vai cumprir. Como non poden decir que é malo, din que non se vai cumprir. E que falta da débeda. Sí, home, sí, pero vamos a ver, aí era para dicirlle, mira, se queres que fagamos o teu traballo, pois deixanos o teu posto, vamos. Mira, xa consumiste todas as preguntas. No, é unha cousiña, Néstor, é moi rápida. Como é a convivencia coa extrema dereita ali? Cos Abascal, cos sí, iba a decir monasterio, pero non, é o... Espinosa de los Monteros. Eu procuro non convivir, pero en fin. Sí, pero alguna vez son 52, Ostras, son moitos de Dios, Sí. Ya sabemos que del roce nace o cariño. Non, eu procuro non convivir moito. Na sesión de Constitución, como ainda non había lugares asignados, pois tocou ao lado dunha diputada de Vox, pero non entablamos ningún tipo de conversa, non creo que tivésemos moito que dicirnos. E tamén, curiosamente, está anecdótico, non? Nas primeiras semanas que non tiñamos aínda un espazo tal, que utilizábamos pois espazo do que fora o Grupo Mixto, resulta que o Grupo Mixto compartía na anterior legislatura pois a mesma planta con Vox, non? Entón, infelizmente, encontrábame con eles todos os días, en fin, incluído en algún momento pois nos baños, e o máis, a parte así máis simpática desta anécdota non era moi agradable, en fin, con Ortega Smith e con Ortega Smith casi é dos que imponen máis. Sí, que polo Nadal pasando por ali, xa non estábamos ali, pero un día pasando por ali, resulta que no corredor tiña montado un Belén e estaban facendo unha, non sei se unha misa, ou, bueno, en todo caso estaban rezando con un cura, con sotana e todo, Tive que pasar polo medio deles porque tiñan ocupado o espazo pois cunha celebración religiosa ali, en fin. Non é fácil. Co isopo, bendeciron teo. Non lles dei tempo. Marcos.
Vale, pois a última logo. O Bloque sempre está dicindo que se o Bloque non está no Congreso, Galicia non está no Congreso, pero o caso é que houbo, supoño que haberá outros deputados galegos, outras formacións políticas que están no Congreso, algo terá que facer esta xente, supoño, non hai marxe para recoñecerlles algo na defensa dos intereses de Galicia. Bueno, a verdade é que nos gustaría que as cousas fosen de outra maneira. Eu non estamos dicindo que non presenten propostas, que non fagan cousas, pero digo, nos gustaríamos que as cousas fosen de outra maneira. Eu creo que sería mellor para o país que todos os diputados e diputadas tivesen un empeño de poñer primeiro por diante os intereses de Galiza. Que acontece? Que moitas veces a realidade o que nos conta é outro tipo de cuestións. Eu mencionei, sin parar moito, pero mencionei antes o proxecto do orzamento do ano 2019, 757 millóns de euros, a terceira parte do ano 2009, 10 anos antes, os peores desde o ano 2002, e a pesar diso foron votados a favor polo PSOE e por Podemos. O PP votou en contra porque xa non estaba no goberno, pero que os do ano anterior non eran moito mellores, aí houve unha caída de 20%, pero xa os do ano 2018 eran malos orzamentos para Galiza, e quen votou a favor diso tamén foron 2 diputados de Unidas Podemos, Tone e Yolanda, e os diputados e diputadas do Partido Socialista, e nos acaso dos anteriores, os diputados do Partido Popular. Eu creo que sería bon que eses diputados, chegado o momento, dixesen non imos colocar sobre a mesa estas cousas, non imos votar a favor, porque non imos admitir que se prexudique o noso país. Eu na campaña poñía sempre un exemplo que era moi evidente, na campaña do mes de abril. No mes de febreiro o goberno aproba aqueles famosos decretos dos benres sociais, no mes de marzo, comezo de marzo, levanse a validar a Diputación Permanente. Nesa Diputación Permanente había 4 diputadas galegas, 2 do PP, a da Coruña, Marta e máis Ana Pastor, unha do PSOE, a da Coruña, Pilar Cancela, e outra de Unidas Podemos, que era Yolanda Díaz. Ninguna fixo valer os intereses de Galiza a hora de votar a favor deses decretos, e podían telo feito. O PNV sí que o fixo. O PNV saiu desa Diputación Permanente con 4 novas competencias para o País Vasco, entre elas a transferencia dunha autoestrada. Pero ninguna das diputadas galegas, cada un votou o que lle mandaron, as 2 do PP votaron en contra, do PSOE e de Podemos votaron a favor. E eu poño ainda outro exemplo máis recente. Claro, Tone subiu á tribuna na investidura, Gómez Reino subiu á tribuna na investidura, dicindo, aquí está presente a Axenda Galega. E entón, rapidamente, fixo un relatorio da Axenda Galega. Falaba antes que a mí. Claro, se alguén sabe un pouco, ou se preocupou en mirar un pouco, comprobará que o que dixo Tone nesa intervención da Axenda Galega foi o que nos incorporamos no noso acordo. Se alguén se molesta en buscar no programa de goberno de Unidas Podemos as referencias a Galiza, verá que non hai unha soa referencia a Galiza, e que o único que meteron aí foi a recuperación do patrimonio, dicían, unha auditoría do patrimonio expoliado por Franco para recuperar o Pazo de Meirás. Iso sí que o meteron. Pero despois todo o resto que el mencionou ali non estaba no programa de goberno, eles non se preocuparon de metelo no programa de goberno entre Podemos e PSOE. O que fixo foi aproveitar que había un acordo xa que era público e coñecido do BNG co PSOE para, digamos, vendelo como a Axenda Galega que eles incorporaron. E eu non o digo porque nós teñamos, insisto nisto, ningunha vontade de exclusividade. Todo o contrario, tamén insisto, gustaríanos que fose de outra maneira. Non quer decir que non, que os diputados que están ali non fagan o seu traballo, que nos casos farano e noutros non. Pero falta esa posición de soberanía para defender os intereses do país. Porque ao final, por que Yolanda Díaz e Gómez Reino votan a favor dos orzamentos do ano 2019 cando uns días antes Yolanda Díaz estaba dicindo por aí que eran inasumibles?
pois simplemente porque fixeron o que lles mandou a dirección de Podemos en Madrid. E esa é a grande diferenza. Eu non estou cuestionando, digamos, o seu interese ou a súa vontade, estou constatando que na práctica pois as cousas funcionan desta maneira. Moi ben, bueno, moitas gracias, esta é a vosa casa. Como non sempre estamos abertos, podedes vos suscribir, que é a maneira de estar en contacto. Tamén podedes suscribiros a newsletter para saber cando facemos cousas, menos Saleta, que como non ten tecnoloxía hai que avisarla para tal. Temos que facer un agradecemento ao noso equipo de streaming que traballou duramente para que, non sei se ao final houve streaming ou non, pero haberá, supoño que sí, haberá, de todas maneiras, haberá un vídeo tremebundo con tipo Lazarov, que se recollerá o máis interesante do que se dixo aquí. E finalmente, teño que dicir que no ano 96 contei en directo para a televisión española a entrada por primeira vez de diputados nacionalistas nas Cortes, con excesiva euforia, según me contaron naquele momento. Recollendo aquele espírito, doulle a benvida non nas Cortes, sino na Fundación Luces. Moitas gracias, Néstor. Moitísimas grazas a vos. Grazas.